A lingua morre se non se fala, non se tes un acento ou outro acento. E rirse desto é de soplapollas. Falando claro. A cuestión, que levaba eu xa un tempo racatá, thinking, gustaríame subir algúns dos meus vídeos en galego, non sei que, tal cual. Bueno, uns meses aí dándolle voltas, non? Entón, de repente, pasou o de fai 2 semanas, que resulta que Rebeca Stones vese que foi a TVG e utilizou un acento que non está ben. Entón a xente empezou a meterse con ela. Pouco galega, das vergoña, A ver, se ti hai un idioma que sabes, pero non practicas, evidentemente non o vas falar tan ben como o que practicas no teu día a día, lo cual es normal. Entón, a chica está falando un idioma que coñece, pero que non ten tan interiorizado como o castelán. A cuestión que na miña zona, que eu son de Vigo, non se fala prácticamente o galego. Entón, eu non o teño completamente oxidado gracias a que a miña amiga Alicia, gracias Alicia te amo, empezou a falar galego full time, fai como 10 anos, eu empecé a falar galego con ela. O meu galego é perfecto? Evidentemente non, pero é moito menos imperfecto do que sería se non tivera falado con Ali durante todos estes anos en galego por audios de 7 minutos. E creo que xa se ridiculizou de sobra o galego ao longo dos anos, o acento ao longo dos anos, para que a día de hoxe sigamos facendo o mesmo. É dicir, o tema de que o acento galego é acento de paleto é unha putada, pero moitas veces o temos interiorizado, pero é que a cuestión é non reproducir ese estigma, non reproducir ese problema. Outro día estiven intentando explicarlle este concepto a nivel social a un catalán, non me entendía, en plan, non lle era posible entender, en plan, o complexo que temos os galegos co galego. Eu, en plan, yeah, that's a good question. Parezco Abraham Mateo en sus buenos tiempos, mezclando 3 idiomas. Non se pode explicar, en plan, como lle explico a alguén que un idioma está asociado a algo negativo en vez de algo cultural, en vez de algo que hai que defender. Non fun capaz, é que literalmente non fun capaz. Pero creo que as persoas que somos de aquí entendemos do que estou falando e creo que é importante, por moito que podamos ter interiorizado como sociedade este tipo de cuestións, non reproducilas. Isto é un triunfo porque aprendín ata a enfadarme en galego. Iso está moi guai, porque resulta, e agora meto a miña tal de psicóloga, que parece ser que as emocións e así os momentos de ira, enfado, etcétera, están moito máis asociadas co idioma que ti máis falas, que no meu caso non é o galego, é o castelán. Entón, poder enfadarme e cagarme en todo en galego é maravilloso. Esa está, ale, a tomar polo cu. Xa non estou no coche, pero long story short, que vou empezar a subir algúns dos vídeos en galego. Cales, cando, como, pois os que me vaya dando a gana, basicamente.